Pero si é gestionar, resolver dúdas, gestionar, se tens alguna cita con un consejero, pues mover un poquillo máis, ou recoller un pouco, porque todo o que digades vai ser transmitido en gabinetes dos consejeros. Mira, sabes o que noto? Noto, por exemplo, que o mirar as subvencións ou as axudas veñen moi encorsetadas, non? Imagínate que eu teño un proxecto concreto, vamos a ver, que sempre se pode poñer, posta en valor do territorio, non? Uh-huh. Está tan de moda o tema de do tema das terras, que estén limpias, que estén sí. sembradas, aproveitamento de terra e todo. Eu teño esa idea, fa un plantexamento concreto para o meu concello. Evidentemente, uh-huh. Vamos a fazer un plantexamento xenérico para toda Galicia en torno ao centeo, por exemplo, non? Uh-huh. A resposta que me deu o consellero, que tamén foi por videoconferencia, porque ao final eu tamén é todo así moi light. Mais impersonal. Sí, depende tamén do estado de ánimo dun e do outro nese momento. Sí. Foi, joder, é que non pode ser tan localista, ten que ser máis a nivel de Galicia, ver, pero non se pode fazer un plantexamento de o que hai que fazer co pan ou co centeo a nivel de Galicia. Digo, xo que podo fazer no meu concello, é presentar unha idea...